Que sinte un alcalde cando, neste caso, pois a oposición se une para reprobalo? Bueno, vamos a ver, eu aí entendo perfectamente que teñen bueno, pues a súa potestad ou a súa capacidade de facelo. Evidentemente que a oposición sempre está para bueno, pues, facer un control de unha fiscalización do grupo de goberno. Hai veces en donde ese traballo de fiscalización e de control pues, se eleva de unha maneira máis seria e hai outras veces en donde bueno, pues, o único que se busca un pouco, pois ás veces o chascarrillo ou manter certa incomodidade co grupo de goberno, presentar, bueno, pois mocións como estas que ao final pois non teñen ningún, bueno, pois ningún cousa importante, por decir de alguma maneira, non deixa de ser unha reprobación en donde, bueno, pois manifestan que non están de acordo cas nosas xestións, son moi libres de presentala e de sacala adiante, evidentemente. Pero o alcalde da Baña está, pois isto se pode decir que satisfeito como está facendo as cousas, pensa que ten que cambiar algo, entende algo do que dixo a oposición ou o que ti dis? Pensas que está un chascarrillo e unha ansia de, non sei si de provocar algún tipo de inestabilidade? Bueno, eu enfoco máis a que é unha ansia de provocar certa inestabilidade. Non estamos facendo unha xestión que creo que é moi digna, un traballo que non é fácil de levar, tendo unha minoría como temos no Concello da Baña, pero que estamos sacando pois, multitud de proxectos, estamos tendo un trato pois, cos veciños primordial, estamos salindo desta crisis impulsando con todos os medios, con todas as capacidades que temos. E realmente, pois, a nosa labor, bueno, pois por eles teñen ese punto de vista que é evidente que a oposición pois casi nunca está satisfeita co que se fai de o grupo de goberno. Pero bueno, nos seguimos traballando, estamos satisfeitos con o noso traballo. Sí, é certo que, como digo antes, é complicado porque estamos nunha situación de minoría, aínda que, bueno, pois facemos reunións, consensuamos temas con eles. Hai veces que incluso, bueno, pois non acuden ás reunións, entonces, bueno, despois acúsanos de que non dialogamos. Nos mantuvemos varias reunións ca oposición para tratar o POS, para tratar o PAN Marco, para tratar os presupostos, e estas reunións, por exemplo, pues, o Compromiso por Galicia non declinou asistir a estas reunións de traballo, o Partido Popular si veu, e así foi que consensuamos con eles pois obras para facer no Concello da Baña, bueno, pois eu creo que é a forma de traballar. Non nos poden acusar de non dialogar, de non falar, cando despois, bueno, pois pasa o que pasa, non veñen as xuntas, non veñen as reunións. Entón, pois, eu estou convencido que estamos facendo un bo traballo, ademais, que non vai a juzgar, van ser os veciños dentro de dous anos e pico, cando as próximas eleccións, eles van ser os que digan si foi unha boa labor estos 4 anos, ou si, polo contrario, pois non merecemos seguir aí. Está claro que a oposición sempre vai buscar, pois, os peros, os puntos, pero bueno, eu creo que debía de ser unha oposición máis de fiscalizar, de contribuir, de colaborar, máis que de intentar pois ter estas mocións que ao final o único que fan é certo malestar e crispar a situación política do Concello.